Hola, hola a todos. Eu quero falar dunha ferramenta que ten un nome un pouco complicado, que non sei pronunciar moi ben, goconqr.com. Hai que registrarse. Permítese crear mapas mentais moi intuitivos e que para os alumnos con necesidades educativas, pois veñen perfectamente. Aquí podes introducir o tema que ti queres traballar, podes editar o tipo de letra, o tipo de nódulo que queres, cambiar de cor, o fondo tamén, podes introducir fotografía, subila da túa biblioteca, buscar unha imaxe, por exemplo, que ti queiras. De acordo, é un recurso para explorar e que vai perfecto, me parece a min.